O Concello de Ribeira de Piquín acolleu o pasado 10 de xullo a segunda edición da que posiblemente sexa unha das probas cicloturísticas máis duras da comunidade galega. Desafío Ribeira de Piquín. Isto fai que atraia a máis dun cento de amantes do ciclismo, entre os que se atopaban deportistas de renome como Brandon Márquez, Javi Busto, David Mallo ou Chechu Penas. Nunha magnífica contorna para a práctica deste apaixonado deporte, acondicionáronse un total de 115 km nos cales se albergan 3 portos de montaña, 2 de primeira categoría, Coto de Frades e Cruz de Meira, e un especial, a Barraca. Neste porto de 4 km de interminable subida, atópase o quilómetro máis duro de Galicia, cunha pendente acumulada do 16,5%. Tras 4 horas e 37 minutos de intenso esforzo, David Mallo, do Club Ciclista Bernesga, foi o primeiro en cruzar a liña de meta situada na Cruz de Meira. Doutra banda, na categoría feminina a que logrou levar a vitoria foi Noelia Portela, do Club Ciclista Bike O Facho, tras 6 horas e 3 minutos. É importante destacar o traballo realizado polo Club Ciclista Ribeiras do Miño na organización dunha das probas a ter en conta en próximas edicións, xa que está chamada a ser unha das probas fetiche para os amantes do cicloturismo.